Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, máis pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, máis pronto se saberá. O mellor é de lobos ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, máis pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, máis pronto se saberá. Teremos ollos abertos, o cu pegado no chan, coas orellas escoitando. Axiña imos comezar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, máis pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, máis pronto se saberá. Estaremos moi atentos pra poder imaginar o son que fan os paxaros